Pois moi ben, aquí no Calla vamos vendo a ría. Coincidimos además hoxe moi bon día, bueno, hai algo de niebla, pero vaise vendo moi ben a ría e para coñecer a ría e ese entorno está moi ben. Además faz algo de exercicio e tal, é unha experiencia moi bonita. É unha iniciativa moi boa, porque así desta maneira xente que non tiveramos a oportunidade, rapaces que non tiveramos a oportunidade de practicar o kayak, temos a oportunidade de practicar kayak neste marco incomparable das Rías Baixas. Pois bastante boa, sí, bastante positiva, pois poder navegar, probar deportes náuticos, facer técnicas de rescate, de navegación e, bueno, disfrutar do paisaxe, non? Destas rías galegas tan bonitas que temos. Home, esta experiencia como moi positiva, se aprendes, coñeces moita xente, coñeces outra perspectiva dos sitios, o ir polo mar. A experiencia pareceme para iniciarme no kayak, descubrir máis deste deporte, pareceme moi ben. É gratificante a experiencia. Así é como falan de experiencia os participantes da ruta de achegamento ao kayak de mar, que tivo lugar este verán en varias quendas nas Rías Baixas galegas. Esta actividade enmarcase dentro da programación Acción de Verán 2010 da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado da Consellería de Traballo e Benestar da Xunta de Galicia. Dentro desta actividade hai dúas posibilidades: a Ruta Norte, que percorre as rías de Arousa e Pontevedra, pasando por Portonovo, a Illa de Ons, Obrove, Asinas en Vilanova e Padrón, e a Sur, que percorre as beiras da ría de Vigo. Como novidade nesta edición, ambas as dúas rutas complementábanse cun percorrido en bicicleta de montaña ata Santiago, por ser este o ano xacobeo. Basicamente o que facemos é ir cada día a un concello. Nesta ruta sur comezamos no concello de Baiona, onde fixemos un día de iniciación na playa da Ladeira, e o día seguinte saímos cara a Panxón, cara ao concello de Nigrán. Onte chegamos ata Cangas e hoxe, por exemplo, estamos facendo a ruta de Cangas-Moaña. Posteriormente este ano introducise por primeira vez dúas etapas de bicicleta. Entón vamos a ir cara a Santiago, como estamos en ano xacobeo. Estas rutas xacobeas combinan a aprendizaxe do kayak de mar co desfrute das paisaxes de beiramar e algunha noción básica de salvamento por se acaso. A parte de coñecer un poquinho que é a ría de Vigo neste caso, coñecer un poquinho a cultura dos povos e a cultura mariñeira da zona, e tamén que a xente adquira coñecementos de kayak de mar, non só teóricos, sino tamén prácticos. Entón, a parte da navegación, intentamos facer actividades paralelas como o tema do rescate, unha cosa que consideramos básica de seguridade para os participantes, vamos. Ao longo dos 9 días que dura cada unha destas actividades, os asistentes contan ca constante axuda de monitores. Pois somos 3 monitores guías que van na auga cos rapaces, 2 monitores de tempo libre que nos acompañan, que fan actividades de tempo libre, algún xogo, algunha velada e tal, mas eu como a directora, que son o que dirixe un poquinho a ruta dende a embarcación de apoio. A miña función, así como a dos outros guías de kayak, é un pouco levar o grupo unido, os primeiros días facer a iniciación un pouco para que a xente que nunca remou teña unhas ideas un pouco claras do que van a ser as rutas, e despois aportar máis que nada a seguridade ás rutas e levar un pouco todo controlado na auga, que é o tema que nos toca a nos. Para asistir a estas rutas, compre ser maior de 18 anos e saber nadar. O que non é indispensable é ter coñecementos previos de kayak, posto que as clases comezan dende o nivel 0. Intentamos o primeiro día facer unha iniciación así básica para todo o mundo. O kayak, a verdade é que é un deporte que facilmente se colle o que é a técnica rápido, entón, con un poquinho estar encima da xente e correxirlles os pequenos errores que poden ter, o segundo día de navegación xa a xente case autónoma totalmente no mar. O aloxamento vaise alternando entre albergues xuvenís, campings e pabellóns deportivos, o que fai que estas rutas sexan aínda máis ricas na súa diversidade, o que as converte en máis que recomendables. Sí, por suposto. A todo o mundo, isto é unha actividade super sana, que o pasas moi ben e coñeces xente, ten de todo, moi ben. Non fai falla saber remar, porque aquí os primeiros días enséñanse, así que vale para calquera tipo de persona, remar ou non, está moi ben. Como sería o ben que o pasaron que os participantes desta ruta sur xacobea xa estaban pensando en repetir, cando aínda non remataran a experiencia. Sí, sen dúbida, teño ganas de facer a ruta norte e a ver se pode ir a Ons ou a Cíes algún ano.
Sí, por suposto, é totalmente recomendable para a xente, eu repetiría, vamos, cos ollos cerrados. Pois se pode, sí. Xa Dios dirá. Eu sí, por suposto. E desde logo, se pode, repetirei. Os que lle gustase esta proposta que se preparen xa para a vindeira edición do 2011. Hai máis información sobre esta e outras actividades en xuventude.net.